Tienes aí. Pero vamos a, de logo, aproveitar o tempo e intentar explicarlle un balance do que creemos que ten moitísimas cousas positivas que explicarlle a todo o mundo, explicarlle as circunstancias difíciles nas que se levou a cabo esta legislatura e explicarlle a partir de aí o noso traballo de futuro e a nosa aposta de futuro. Iso é o que se lle pediu onte a todos os candidatos que integran as nosas listas, iso que está agora planificando o comité de campaña e iso que se vai empezar a executar especialmente a partir do vindeiro luns e ata que comece a campaña. Ese vai ser o noso traballo de explicación e de estar con moita xente para decirlle o que fixo o Goberno das estes 4 anos. Falamos tamén dos debates que todos esperemos que se celebren durante a campaña electoral. Bueno, pois esta semana mantivemos conversas, eu mantive conversas co coordinador de campaña do Partido Socialista e estivemos de acordo e agardo que tamén o estea a coordinadora de campaña do Bloque Nacionalista Galego en que empezar xa a falar da planificación deses debates, en aceptarnos, desde logo, o fixemos e estou seguro que os outros partidos, supoño, vamos, que o van facer tamén aceptar a invitación da Televisión Pública de Galicia para que, unha vez que os debates se van a celebrar aí, pois que podamos empezar a consensuar entre todos como se van a desenvolver, partindo do plantexamento que creo que é aceptado por todos os partidos, desde logo por nos sí, o plantexamento que vamos levar a esta reunión que vai ter lugar a semana que ven, o vindeiro martes, me parece, a primeira reunión, pero que se sean operativas e podamos chegar a consenso rápido sobre unha base fundamental que poida debatir os 3 candidatos dos partidos con representación parlamentaria, poidan ter debates cara a cara entre eles, poidan confrontar cal foi a seu labor de goberno, no noso caso, e a deles a labor da oposición, e se poida confrontar o que cada un queremos facer se obtemos a confianza dos galegos. Nos, desde logo...